O BNG criticou o proceder do equipo de goberno na confección da nova relación de postos de traballo, aprobada de xeito inicial no último pleno. Segundo eles, o proceso levouse a cabo con urxencia e sen ter en conta a opinión dos propios traballadores municipais, nin tampouco a dos grupos da oposición. Por esta razón anunciaron que presentarán varias alegacións ao documento, ao considerar que existen graves irregularidades. Pedimos á alcaldesa que nos deixara un tempo prudencial para mirala, que nos deixara unha semana para podela ver, porque os nosos técnicos estaban de vacacións, porque coincidía con Semana Santa, e a súa resposta foi que non, que o pleno tamén iba a ser de forma urxente, e nos convocada nese mismo intre para o día seguinte. O noso voto foi en contra, porque xa vimos que non nos daba tempo a poder traballar o documento, un documento bastante denso, un documento bastante amplo, que se nos escapa e revisando a RPT encontramos aí bastantes deficiencias. Un dos aspectos nos que non están de acordo é que na nova relación non aparezan incluídas as 4 traballadoras do centro de día. Un exemplo máis, segundo eles, do afán privatizador do Partido Popular. Unha razón pola que piden a paralización do proceso. Encontrámonos o día desa comisión cunha relación de postos de traballo que deixa fora a 4 persoas deste concello. A 4 persoas deste concello que para o BNG son esenciais. Son esenciais porque son as traballadores do centro de día. Lousame, tal cual está hoxe en día, por culpa das políticas do Partido Popular, cada vez está ca poboación máis avellentada. Non temos poboación nova. Por riba deixamos fora da relación de postos de traballo a estas rapazas. Xa estuvemos vendo durante a pandemia que era o que pasaba ca privatización de determinados servicios, sobre todo o de atención a persoas maiores. A calidade do servicio merma, as empresas o que queren é facer negocio a conta do benestar das persoas maiores, polo tanto creemos que os servicios deste tipo deben ser de calidade e públicos para garantizar unha boa atención. Polo tanto, o BNG sempre vai estar en contra da privatización dos servicios, creemos que hai outras maneiras, pode haber un consorcio que se ocupe de sufragar a maioría dos gastos e non temos por que eliminar traballadoras que levan desde que se abreu este servicio traballando neses postos de traballo.